Os prezos do peixe mantéñense estables ao longo de novembro, un mes de transición á espera das datas fortes de venda durante o Nadal. Bueno, estes días hubo bastante peixe, o mar está bastante ben, hoxe posiblemente empece a empeorar un poquinho, pero estuvo moi ben e, bueno, o peixe baixou un poquinho de precio, sobre todo o abadeixo, choco, que iba moi caro, e, bueno, hubo bastante, estes días hubo bastante. Hai bastante centola tamén, parece ser, non sei se durará moito, pero de momento hai. Xa o estamos vendendo ao precio, como quen di que o compramos, é a veces máis barato. Os compradores demandan especialmente peixe grande para cocer, como pescada, abadeixo ou ollomol. Sí, nestas datas máis ben pescado grande, pescado de cocer, sí, máis de cocer, de poñer ao forno, de frir tamén, pero menos, sí, máis ben peixiño así, de cocer e de poñer ao forno. O que máis demandan é o abadeixo, porque para cocer, claro, o frito ahora non se demanda tanto, demandase máis en verán, por a lechuga e todo isto, non? Abadeixo, merluza, o San Martiño véndese moi ben, o choco véndese moi ben, así máis ou menos estes peixes son os máis demandados. O caneu, que está moi rico, o xurel grande, que non chamámoslle caneu, está riquísimo, ten unha grasa que non se, en este tempo, non é lógico que a teña, e está moi boa, O abadeixo, a merluza, o xurel, porque agora apareceu o xurel grande, como non había, é máis ou menos o de sempre. O de sempre, o besugo, a lubina, o peixe máis ou menos destas fechas. Agora o peixe azul xa pasou o tempo. En canto ao marisco, a estrela nestas datas é a centola. Tras abrir a campaña a principios deste mes, notouse unha alta demanda, posto que está ben chea e a bo prezo. De precio ben. A grande está sobre 20 euros e a pequena está sobre 15. E está cheinha, moi boa, moi boa. Comeza a notarse tímidamente a compra de marisco para o Nadal. Algúns compradores aproveitan os prezos moderados deste mes para evitar as subas das datas festivas. Sen embargo, a maioría opta por esperar a principios de decembro, cando si se nota unha forte suba das vendas e realízanse numerosas encargas. A mí xa hai moita xente que xa me di que xa leva para congelar para despois nas Navidades non notar a subida do precio.